Adrián Azañedo, Adrián Celada, José Manuel García, Marcos César e Antía Sumai son os 5 alumnos do Instituto Armando Cotarelo Valledor que gañaron o certame Cooperativismo no Ensino 2019. O fixeron co traballo Conta Cómic a Comic Con do Cotarelo. É como unha tenda para vender. Trata de chamar a editoriais para poder traer produtos e distribuílos a todos para coñecer a cultura. Cada un encargouse da súa tarefa, pero, como unha boa cooperativa, colaboraron todos xuntos. Antía se encargou de distribuirlo, en plan de cobrar, por exemplo, o torno de videoxogos e todo. José Celadeu fixemos para chamar editoriais, para traer os produtos, fixe tamén grupos para os torneos e tal. Pero basicamente nos axudamos todos a todo. A idea xurdiu dun traballo do instituto. Comenzaron facendo un proxecto de negocio e logo quixeron leválo á práctica. Para elo, a coordinadora do proxecto, Alicia Rodríguez, cambiou a metodoloxía das clases para facelas máis participativas, o que favoreceu a implicación dos alumnos. Unha vez que se lles dá a liberdade para escoller pois o tema, a idea de negocio, que se lles anima e que eles mesmos ven que poden facer un montón de cousas, porque xa foi todo rodado, eles xa fixeron todo, eu estaba aí para animar, pero eles xa fixeron todo, xa se encargaron de todo. A secretaria xeral de Emprego sinalou a importancia deste certame en fomentar a creación dos negocios cooperativos. Covadonga Toca achegouse ao instituto para entregar o premio aos alumnos, valorado en 2.500 euros, e resaltou a innovación do proxecto. Neste instituto traballaron, sempre se traballa os valores do cooperativismo, que é un pouco importante porque o que estamos fomentando se trata de valores. O fixeron a través dun cómic, por tanto a iniciativa é novedosa, é diferente, e traballar ese aspecto do cómic. Se trata de, o cómic é unha forma tamén de conectar coa xuventude. Entón nos pareceu interesante todas as distintas iniciativas, eles gañaron. A profesora Alicia Rodríguez destacou a importancia do premio como un punto máis de motivación para que os alumnos e os seus compañeiros vexan que os proxectos poden sair adiante.